A Fundación Ramón González Ferreiro, en colaboración coa Fundación Juana de Vega, ven de pôr en marcha un innovador proxecto que podería simplificar a xestión da gandería extensiva, o pastoreo virtual. Esta iniciativa parte do uso duns xeolocalizadores que levan os animais a modo de colar. Desde o dispositivo móvil, o xestor do rabaño pode crear un número ilimitado de valos virtuais que os animais non poderán traspasar. De facelo, o colar emitirá uns estímulos para garantir que o rabaño permaneza na zona delimitada. O Rexo e a Granxa de Valverde son dous espazos lindeiros que acollen agora proxectos experimentais entre os que se atopa este pastoreo virtual con 20 cabras que xa levan estes dispositivos nos seus pastos. Trátase dun paso máis cara á recuperación de terras agrarias abandonadas e a súa posta en valor, obxectivo co que naceu o Rexo. Este sistema virtual permite facer un pastoreo rotativo e rexenerativo cunha perspectiva ecolóxica e medioambiental. Neste marco, o pastoreo virtual vai permitir un cambio estrutural no pastoreo da gandaría extensiva. Un dos problemas máis comúns da permanencia das cabras no monte é que pode provocar a desertización ao seu paso. A posibilidade de mover os cercados de maneira virtual permite facer un pastoreo rexenerativo e rotativo cunha perspectiva ecolóxica e medioambiental na rexeneración do monte. Para pôr en marcha este proxecto cobra importancia a finca de adestramento na que as cabras se familiarizan co sistema de cercado virtual. Unha vez adaptados a estes dispositivos, os animais dan o paso ao monte, onde ocupan unha maior dimensión, que neste caso está a ser de 10 hectáreas exactamente.